aquí. A ver. Que? Unhas ramas do carballo que soltaron polen. Que é isto que teñen aquí? A ver. En primeiro lugar, bonitas. Huevitos. Huevos de avispa. Agallas. Agallas de que? De avispa. Como era eso? Esa especie de pendientes que dixemos que eran. A ver, Huevos de alto, dilo. Huevos de amentos. Amentos. E que son os amentos, Rubén? As follas son tóxicas. As follas macho. Flores macho. As femias ainda non as vimos, que ainda non as botou. ¡Que bonito! Védelo, vermiño, pequechiño. Estamos en clase. A ver, Elena. Para, que aquí non está. ¿Qué? Aquí está, no que teño na miña man, vedes isto blanquiño? Sí. Está aquí no dediño de Elena. O vermiño pequechiño. O que pasa que este ahora quítalo de aí. Aquí negro, polo alrededor, son cagadiñas de dous vermiños. Un que está aquí dentro do vaso e outro que está dentro. E o amarelo que era? E o amarelo é polen. De onde saiu ese polen? E o polen saleu destas flores. Estes vermiños son os que dixemos o outro día. Que se caían abaixo e nacían as landras e había carballiños novos, tamén os comían. Que temos logo que facer hoxe, chicos? Coller caquitas. Caquitas de quen? Bichiños. Dos bichiños que viven onde? No carballo. E que ideas pensastes para recoller as caquiñas dos bichiños? Como una jaula, claro, una jaula. Entonces ellos hacen lo suyo y ponemos la comida, envolvemos todo bien envuelto sin que caiga nada, lo traemos a clase E observamos e averiguamos. Aí está o papel debaixo do carballo. Para que puxestes aí o papel, chicas? para ver las cacas de pájaros y de insectos. Para ver o polen. Para ver tamén o polen do carballo, verdad? Para ver se cae algún cocos con polen. Que tiñan aí as folliñas para evitar que as comeran os vermes? Acordádevos como se chamaba a sustancia? Un líquido así muy amargo que no lo pueden comer. E que é? Como se chama? Vos acordades? No, taninos. Tan xuntan, vedes que a levan na boca, mira, ves. Sí, yo también. Aí leva a comidiña na boca, védela. Mira otros hormiguinos. Vai cargada, Ahí hay más. Sí, Aí leva. diminuta. Yo. Pequeña que huele. Mira esto. ¿Qué es esto? Tienes un bicho en la espalda que se me Un verme. Aquí hay un bicho pelotero, uno que se hace bola. A ver. Aquí abajito. Aí, espera que vou. Viene justo Pablo. Poñe máis dedo, poñe máis, poñe outra man. Poñe outra, Pablo. Para que pase por todas as mans. Mira. Aí, a cochinilla. Espera, cosquilla. Aquí. Como lle chamades vos ao bichiño este? Bicho bola. Spring wind blew my list. Things to do. E esa forma, a ver, explícanos como é. Parecen unos patacas. Parece? Patacas. Vale.
mira pa aquí. trimestre fomos Coñecendo. árbores do noso patio. Caían de follas, recoxíamos e coxíamos landras. Plantámolas e transplantámolas ao patio. No segundo trimestre, o que fixemos algunhas veces foi ir ao Carballo e levar un folio cada un e ceras Marley para dibuixar o Carballo. Non sei. Pois veña. E tamén collemos un papel para ver se caía algunhas cagadiñas. E ao final vimos a de verlos. Fale máis alto. Cagadiñas de verme. A flor masculina eran como pendientes. Moi chulos. De que color eran? Verdes. Verdes. E se chamaban amentos. Moi ben, que máis? Nico, queres decir algo? E a E flor? tamén no papel gigante que puxemos había formigas. De formigas, sí, señor. E viches algún paxaro? Sí. Vimos o xiril, Viches o xirín? o páxaro carpinteiro. Tamén viches o paxaro carpinteiro? E o que ten por aquí? E o papirojo. Papo roibo? Fixemos fichas sobre o Carballo. Estábamos vendo e ponendo nun folio os bichos que encontrábamos. E que atopaches? Cochinillas, babosas, gusanos, caracóis e vermes do Carballo. E tamén hormigas. Acordademos de que cor eran os vermiños do Carballo? Verdes. E que facían? Comer. Que comían? Comer. E miraches polo microscopio, non? Iba a dicir. Sí. E vos gustou mirar polo microscopio? Sí. E que miramos no microscopio, ver? A flor femenina. O polen do Carballo. Exacto. O polen do Carballo. A landra cando era pequena. As agallas da Vespa. E vimos que... Vimos no microscopio o que? As agallas da Vespa. As agallas da Vespa. Había un microscopio lupa. Que se lle vía dentro? Había un verniño así de pequeno. A larva. Unha abelha super pequeniña que era polo E vos gustou facelo? Sí, moito. E que máis vos gustou de facer? Todo? Todo. Os microscopios. Unha hormiga é pequena e ca lupa é enorme, parece un charreco. Sí, parece unha cousa así. Un monstro. Me gordita. E que máis? Saliron ben os carballos? Os carballos, primeiro tínhamos cada un unha macetiña. Dous. Pero logo, como foron crecendo, as macetiñas eran moi pequenas. Os habíamos trasplantado a unha maceta enorme, gigantesca. E tiñades un club ali no Carballo, non? Sí. Yo era el jefe. Ti eras o jefe? Eso no otro. Del club de nosotras dos no. E como se chamaba o club? O noso club chamábase Alto María. Os Biorbados Viaxeiros. E o outro? O noso club chamábase A Carballeira dos Biosbardos. Cando fomos a mirar a flor femenina e eso. No E plantar os microscopio. carballos, sí. Mirar no microscopio a flor femenina e plantar carballos. A María que foi o que máis se gustou? A mí plantar carballos e facer o club. Logo tamén gustoume moito cando íbamos ao Carballo para acostarnos e oír O chirín. a natureza e os paxaros. Cal era a finalidade e a función dos clubes do Carballo? Protexer os carballos. E vos vades a proteger os carballos? Sí. Mentres que nos non rompen o noso carballo. E quen o vai a romper, ó? Os maiores. O ano que ven queredes seguir con isto? Sí. I lived a while without you, darn near half my life.
no longer see our unborn children under you, my unwed wife. But yesterday I had a vision under a tree where we once talked, of an old couple burning their love letters so that the children won't be shocked.